Balos fora. Todo é botar balos fora. Onde está a responsabilidade da Consellería na fiscalización das axudas e das subvencións que outorga a Cámara? Onde está o seguimento da utilización do diñeiro público? Onde está? Mire, llegou a decir unha serie de documentación que eu teño, e vostede tamén, para que mire a gravedade desta situación e se ampara ou non a corrupción desta propia Consellería. Mire, o 4/11/2009 se envía un correo electrónico da Secretaría da Cámara de Comercio de Pontevedra ao Grupo Norte e di textualmente, e eu vou ler en español porque foi como se escribiu: ahora hai que inventar outra factura de 12.000 euros para ese acobeo. El genérico es promoción de los caminos. También necesito una breve memoria de ejecución para mandarle a estos. Que los conceptos sean distintos a los de las otras facturas. Tamén temos, por exemplo, unha denuncia do 2/4/2012 ante o Ministerio Fiscal por cobro indebido das axudas públicas a nome da empresa Contacto Comunicasaos Empresarianos LTD con domicilio en Brasil, pero que se cobraba nunha conta en nome do marido da secretaria da Cámara, estando esta autorizada como persona autorizada. Ademais, na propia Consellería, na resolución da propia Consellería, referente ao orzamento ordinario de exercicio 2011, di que se aproba, pero que falta documentación obrigatoria sobre o cargo de personal, sobre as cantías non satisfeitas no recurso cameral permanente, falta memoria explicativa e falta incumplimento da dotación do fondo de reserva. Que é máis documentación que vostede ten? Factura de Ferpalia 2011 por valor de 101.480 euros. Factura de Ecomóvil por valor de 81.066 euros. Refactura de Ferpalia por valor de menos 11.800 euros. Refactura de Ecomóvil por valor de menos 66.066 euros. Pero aparece un extracto tamén da conta da Cámara de Comercio. Ingresos a Ferpalia e Ecomóvil por as primeiras facturas, pero non aparece en ningún lado a devolución de Ferpalia e Ecomóvil sobre a segunda factura donde se supón que lle debe diñeiro a Xunta. 12/12/2012, declaracións públicas de Manuel Cavada, xerente de Grupo Norte, afirmando que rectificou as facturas de Ferpalia e Ecomóvil nun 42,6% porque a Cámara lle o pediu, é dicir, un 42,6% non se gastaba. Escrito do Consello Galego de Contas solicitando información á Cámara sobre un libro de Caixa e sobre Caixas de Caudales. Escrito do Consello de Contas pedindo documentos e contratos sobre viaxes a Brasil e axudas injustificadas por parte da Consellería. Escrito da Consellería de Industria a Cámara pedindo información sobre a denuncia relativa a bogalía ocupada por Nova Galicia Banco, porque vostedes saben que non poden ter a bogalía, non me vale se se escolleu o pleno, é contra a lei, non é legal. Aquí uno se pode saltar a lei, porque sea que me gusta este, que non é membro, pero escollo porque me gusta. Se están saltando a lei e vostede o acaba de autorizar. Nota de prensa do 24/3/2013 do fiscal de delitos económicos que di: o asunto da Cámara de Comercio de Pontevedra é moi preocupante. Reflice o descontrol que hai na custodia do dinheiro público. Insto ao funcionariado a que traslade as irregularidades. Quen ten que decir a Xunta estas afirmacións? Prestará apoio a Xunta aos traballadores que denuncian as irregularidades ou permitirá a represión igual que fixo os traballadores da Cámara de Comercio? É certo que di o fiscal que a Xunta non ten custodia do dinheiro público. Denuncia do 3/4/2013 por tráfico de influencias, usurpación de representación. Denuncia do 11/4/2013 do propio Ministerio Fiscal por obstrucción á justicia, coacción e amenazas aos traballadores hoxe despedidos. Polo tanto, señor conselleiro, sigue sin contestar, sigue usted sin cumplir as súas funcións. Que pasa co dinheiro público? Por que non se controla o dinheiro público? Como se permite que o dinheiro público se utilice de forma fraudulenta e que esta consellería diga que non ten nada que facer aí? Que lle deixe a todos os tribunais. Para eso, que nos dirixe o Ministerio de Justicia, porque vostedes están aquí para nada. Para nada. Simplemente para seguir apoiando
os que están roubando dinheiro público, moitas os que están utilizando